son Bruno. E tú, David. Que nos contas da horta? Que para que os caracois non se acerquen a horta, podes alrededor das plantas botarlle sal e xa nin se acerca un. Donde aprendiches eso? Mo dixo meu pai e miña prima. Gracias, David. De nada, Bruno. Hola, bos días, eu son Brian. Hola, bos días. Eu son Bruno. Como podemos ter boa horta? Pois plantando donde toque as lúas. Si toca na lúa menguante, hai que plantar no donde si as plantas van para baixo. Si toca na luna creciente, si toca a lúa creciente, tendrían que ir para arriba as plantas. Pero si toca a luna creciente o luna menguante, plantas para arriba, luna creciente, plantas para abajo, luna menguante. E cal é a creciente? A que dá cos picos hacia a izquierda. E cal é a menguante? A que ten os picos hacia a dereita. Ola, eu son Denis e díxome a miña nai que a súa nai que en luna creciente non se planta nada, tense que plantar antes. Quen lle explicou iso, Bruno? Miña boa. Moitas gracias. De nada, hasta a próxima vez.